Arestora celébrase a porta pechada a xuntanza de traballo da Conferencia de Presidentes en Salamanca. Unha reunión marcada pola ausencia, unha vez máis, do presidente catalán e polas críticas de algúns presidentes autonómicos que cualifican de xuntanza informal. Que tal? Moi boas tardes. Unha xuntanza de presidentes autonómicos en que se deciden os criterios para a repartición dos fondos europeos e o desenvolvemento da campaña de vacinación, Mónica. Efectivamente, Marta, como dicías, o plenario aínda non rematou, pero deixa xa algúns titulares. O primeiro, que as comunidades van a administrar o 55% dos fondos de recuperación e resiliencia que España reciba este ano, aproximadamente uns 10.500 millóns de euros. Feijóo propuxolle a Sánchez unha estrategia nacional de vacinación que reconsidere o uso de Janssen para acelerar a inmunización dos menores de 40. Sánchez anunciou que en agosto teremos máis vacinas. Ayer mismo la ministra de Sanidad cerró la llegada de 3.400.000 dosis de la vacuna de Pfizer en el mes de agosto, que nos va a permitir pasar de 13 millones de dosis administradas en el mes de agosto a 16 millones de dosis administradas. A esta xuntanza, Galicia levou un decálogo de propostas centradas na unidade ante a crise sanitaria, a reactivación económica e o reto demográfico. O presidente Feijóo pediu unha postura común sobre os certificados de vacinación, de que lle dan seguridade tanto á hostalería como aos cidadáns. Tenemos que establecer una pauta para entrar en restaurantes, en hoteles, en lugares públicos, en lugares de mucha incidencia, ¿no?, para el futuro. Y si el certificado COVID vale para andar por el mundo, lo lógico es que el certificado de vacunación también nos sirva para entrar en cualquier establecimiento cuando hay una alta incidencia. Le da seguridad a la hostelería y le da seguridad a los ciudadanos. Os contagios novos da COVID en Galicia mantéñense por riba dos mil, pero a curva de contagios xa medra a menor velocidade. De feito, só hai un cento de casos activos máis ca onte, Raquel. E iso, Marta, polo elevado número de altas. Ademais, o total de casos activos manténse hoxe nos 18.000. E hai outro dato para a esperanza, o da incidencia que baixa por primeira vez en dúas semanas. Son datos que nos marcan que esta quinta vaga vai botando freo e que cada vez estamos máis preto de que diminúan contagios e hospitalizados. Estamos nun momento complicado, todavía é certo, pero bueno, os datos indican que hai esa certa estabilización que chegou uns días antes no resto do Estado, en alguna comunidade que estaba pues, francamente peor, chegou días atrás. En Galicia, en algún área, xa hai unha constatación, por exemplo, na área de Ourense. En o conxunto de Galicia empezamos a ver estes días os primeiros datos, non de baixada, que non é eso, sino de non seguir o crecemento que tiñamos ata agora. E para que os contagios diminúan tamén é fundamental cumprir coas normas. As policías locais reforzan os seus dispositivos para controlar que se respecten as limitacións, sobre todo a prohibición de reunirse con persoas non conviventes durante a 1 e as 6 da madrugada nos concellos de maior incidencia. Unha limitación que lles afecta a 60 concellos galegos, entre eles as 7 grandes cidades. Ademais, vixían que non haxa botellóns que están prohibidos xa dende antes da pandemia. Que se establecer un reforzo nos servizos, tanto de día como de noite, nos parques públicos e nas rúas, a fin de evitar esas concentracións de persoas que están prohibidas polas medidas de restricción COVID. O nivel de denuncias non é excesivo e vexo bastante concienciación no que a responsabilidade das persoas. A frota galega de bacallau vai demandar a Noruega por rebaixar a cota de pesca desta especie nas súas augas. O país nórdico decidiu recurtar a cota ata un 30% aos pescadores comunitarios tras o Brexit. Os armadores galegos non entenden a decisión dos noruegos, xa que din non lles afecta moito á súa economía. No, que donde pescábamos 100, ahora pescamos 70. Claro, isto é un golpe moi forte, non? Sobre todo porque para eles supón, para que nos fagamos unha idea da estupidez, para eles supón unha ganancia total para toda a flota do 0,9 da cuota, para non supón unha perda do 28%. E en media hora comeza a operación saída do mes de agosto. Trátase da época con máis desplazamentos por estradas, xa que son moitos os que hoxe empezan as vacacións de verán. Demetrio, cantos desplazamentos esperan?
Según a Dirección Xeral de Tráfico, redor de 4.700.000 desplazamentos. Ese é o cálculo que fai para esta fin de semana, unha operación saída que arranca en apenas uns minutos, ás 3 da tarde, e que rematará na noite do domingo. O 10% deses desplazamentos, ao redor de 470.000, produciránse na parte noroeste da península. Un dos tesouros naturais de Galicia, a Cova do Rei Cintolo en Mondoñedo, vai estrear un novo percorrido a partir do ano que ven. Será a visita á parte máis baixa da cova, máis longa e exixente que se fan actualmente. Para fixar as condicións do traxecto, vanse facer dúas probas piloto. A primeira, produciuse hoxe mesmo. Hai moita xente que le gusta, que acaba dicendo, pero ya, es que yo quiero máis. Entonces, aparte de que o Concello tamén quere, pues, poner en valor todos los elementos patrimoniales que tiene, la gente también como que lo pedía, ¿no? E en canto tempo, demos unha fronte achegando nubes e algunhas chuviscas pouco importantes. Agárdanse máis claros polo sur, agora pola tarde, e o máis destacable deste empeoramento é a baixada das temperaturas. Nalgúns casos, tomen nota, son ata 5 graus máis baixas que as de onte.